Ola, moi boas noites e benvidos un día máis a Hoxe por Ti. Neste espazo, cada semana falamos de solidariedade, de integración, de desenvolvemento e de voluntariado, achegando as principais iniciativas sociais que se desenvolven en Galicia. Non vos perdades o programa de hoxe porque trataremos múltiples temas de interese, dende a infancia ata a discapacidade, pasando pola cooperación internacional e a axuda entre municipios. Se queres saber máis, vémolo no sumario. Case 100 concellos e deputacións conforman o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade, unha rede unida para o cooperativismo internacional que financia proxectos de desenvolvemento en diversos países do sur. A violencia de xénero é actualmente un dos maiores problemas mundiais de saúde pública. Para analizar a súa incidencia nos nenos e mozos, Meniños promoveu un estudo e elaborou unha guía de intervención. As persoas con síndrome de Down non son tan diferentes a nós como pensamos. Isto é o que quere transmitir a exposición Miradas, a través da cal 5 fotógrafos retrataron a persoas con síndrome de Down en distintos ámbitos da súa vida cotiá. A unión de esforzos para lograr o desenvolvemento é a máxima coa que traballa o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade. Esta entidade constitúe unha rede de municipios e deputacións que combinan os seus recursos para realizar proxectos de desenvolvemento máis potentes e ambiciosos. Este ano estiveron en Nicaragua e Cabo Verde. Isto é o que nos conta a súa presidenta. Dice que a unión fai a forza e en termos de cooperación tamén se cumpre esta regra. O Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade é unha rede que agrupa a diversos municipios e deputacións que traballan conxuntamente para desenvolver proxectos no sur. O Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade é unha institución que se funda xa vai para 15 anos. Digamos a iniciativa, en primeiro lugar, de 5 ou 6 concellos de aquí de Galicia que decidiron que os concellos galegos podían facer entre eles, xuntándose, algún programa, algunha actuación no eido do desenvolvemento e da axuda ao desenvolvemento en países do sur, do hemisferio sur, en países empobrecidos, e iso foi o que os levou un pouco a xuntarse, a sumar enerxías, a sumar tamén fondos de cada un dos concellos para poder facer programas en conxunto, buscando iso, en vez de facer programas moi pequeniños e dispersos, intentando facer programas un poquinho máis completos, máis complexos tamén, e que estiveran mellor artellados, para acadar, digamos, unha eficiencia maior onde se estaba traballando. Un fondo de cooperación e solidariedade é un organismo sen ánimo de lucro que reúne a concellos e outras institucións para contribuir ao desenvolvemento do terceiro mundo, creando un fondo económico común que posibilite unha cooperación descentralizada e que promova un desenvolvemento sostible. Dende o ano 97, que vai para 15 anos, agora mesmo estamos cerca de 100 concellos. Somos 94 concellos e temos tamén como socios agora mesmo a Diputación da Coruña e a Diputación de Ourense. O sea que, representamos realmente casi un 75% da poboación de Galicia e, territorialmente, case que o 100%, pero, realmente é unha representatividade moi alta dentro de Galicia. Nicaragua e Cabo Verde foron os países nos que o Fondo Galego estivo a desenvolver os seus proxectos este ano. Grazas ao cofinanciamento dos concellos da Coruña, Vigo e Pontevedra, 32 familias empobrecidas puideron mellorar as súas condicións de vida, sendo beneficiarias de proxectos de rehabilitación de vivendas. Neste último ano estivemos rematando unha serie de proxectos que tiñamos pendientes en Cabo Verde e tamén en Nicaragua, pero o Fondo Galego leva traballando en riba de 30 países, 30 e tantos países, con proxectos que abarcan dende traballar melloras no medio ambiente, melloras nos cauces hídricos, melloras na salubridade máis elemental, que nos aquí agora mesmo non vimos de comer das nosas casas, lavamos os dentes, temos todo tipo de comodidades que ni siquiera reparamos nelas, non? E nestes países do sur realmente as comodidades
eles prácticamente non existen. Entón, se habrán en todos e cada un dos ámbitos máis básicos que ti podas pensar dentro do que é a vida e o desenrolo humano. Realmente parécenos increíble que en algúns sitios non haya ni sequera unhas canalizacións para auga, para recoller auga do tellado, cousas moi sinxelas nas que se van traballando, e xa che digo, en máis de 30 países e en estes 15 anos vai para xa para enriba de 140 proxectos. Para o ano que comeza, o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade vende a aprobar novos proxectos. Ademais dunha liña continuista con aqueles que xa estaba a desenvolver, a entidade inclúe este ano algún programa novo, comezando a actuar, por exemplo, na India ou en Honduras. Temos para este ano, para 2012, unha serie de proxectos que se aprobaron na última xuntanza, na última comisión executiva, e en principio estamos facendo, a diferencia do ano pasado, que digamos que hubo aí unha pequena concentración de esforzos un pouco para situarnos neste contexto tan cambiante de crisis e de mingua de fondos. Este ano, en 2012, volvimos a retomar o que é a cooperación indirecta, é dicir, facer proxectos a través de ONGs galegas e poder traballar con elas, como intermediarios nestes terceiros países, non? Ademais de contribuir económicamente aos proxectos de desenvolvemento, os municipios e deputacións que forman parte do Fondo Galego de Cooperación poden beneficiarse doutro tipo de recursos e actividades, sempre relacionados co desenvolvemento e a solidariedade. O que estamos tamén facendo é poñendo en práctica boas prácticas, cumprindo unha serie de requisitos e tratando de acadar unha serie de obxectivos que, dende fai 5 anos os obxectivos do milenio, tratando de seguir tamén unha serie de directrices no ámbito da transparencia, da eficiencia, da xestión dos fondos adecuadamente e tratar de seguir unhas liñas que nos definan e que nos, enmarquen dentro dunha xestión máis eficiente, dentro do que a axuda á cooperación e o desenvolvemento, que é o que facemos. Ademais, sempre hai unha actividade de retorno nos proxectos que se desenvolven no terceiro mundo, facilitando tanto que a xente dos concellos de aquí participe nos proxectos do sur, como permitindo que os seus beneficiarios veñan a Galicia a contar a súa experiencia. No que o Fondo Galego, os concellos fan unha cuota, anual, non? E as deputacións. E despois nos, unha vez que temos feito o traballo, traemos contrapartes aquí, o traballo que se fai ali podese, experimentar aquí porque veñen persoas destes países aquí, a explicar un pouquiño que se levou facendo. Temos tamén programas de vacacións con traballo, que é un proxecto de voluntariado internacional na que persoas daqui, dos propios concellos daqui do Fondo Galego, poden ir e pasar un mes de vacacións, pero facendo tarefas de voluntariado, é dicir, apoiando proxectos que xa están rematados ou sen rematar, pero eles van ali tamén a apoiar e a facer tamén unha labor de campo que despois nos sirve aquí tamén un pouco a nós tamén para controlar, non? E para ter ese reporte do traballo que se está facendo ali. A través do seu traballo, o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade trata de ser unha voz ética colectiva que denuncia situacións que atentan contra os dereitos humanos, presentando propostas de resolución a favor da cooperación en calquera ámbito de representación política. A unión dos concellos e que o espírito que move esta institución, imos chamarlle así porque realmente non somos unha MDG e tampouco somos, parte da administración, somos aí unha mistura, non? Un híbrido, o que nos move e o que nos moveu, non? Dende a súa fundación é poder traballar transpartidariamente, decir que, cambien os gobernos nos concellos, porque sabes que 4 anos cambian os gobernos, ou cambien os gobernos tamén nas administracións autonómicas, se poidan seguir facendo estes traballos porque non sexamos quen de poder seguir planificando e traballando conxuntamente entre todos, pasando por riba, das siglas partidarias ou dunha orientación política en concreto, non? Nos últimos anos, as escandalosas cifras de violencia de xénero chamaron a atención de organismos e gobernos cara a este problema. Habitualmente aténdense as mulleres vítimas da violencia física e non se teñen en conta as consecuencias que causan estes actos nos rapaces. Para poñer o acento sobre este aspecto, a Fundación Meniños realizou un estudo sobre a incidencia da violencia de xénero na infancia e na xuventude.
A violencia de xénero é considerada actualmente pola Organización Mundial da Saúde como un dos maiores problemas internacionais de saúde pública. Estímase que unha de cada 4 mulleres son maltratadas nalgún momento da súa vida, e entre 100 e 200 millóns de nenos e nenas presencian violencia entre seus pais de maneira frecuente. Para analizar e dar resposta a este feito, a Fundación Meniños promoveu, en colaboración con outras entidades, a elaboración dunha guía sobre o impacto da violencia de xénero sobre nenos, nenas e adolescentes. La guía tiene una parte donde se refleja un poco la comprensión difícil y complicada del impacto que tienen los niños vivir una situación de este tipo. Por otro lado, en la violencia de género se ha enfatizado siempre mucho la idea de la pareja, ¿no? De cómo está relacionada la violencia con la situación de pareja y mucho menos el tener esta perspectiva de las mujeres víctimas de violencia de género como madres y de los agresores como padres. Y este es un poco, yo creo, una aportación fundamental muy importante. La guía, por un lado, enfoca esto y por otro lado, un poco las estrategias y directrices de intervención para los profesionales que se ven dentro de la red de atención pues implicados en este problema, ¿no? Nos últimos anos, as terribles cifras de violencia de xénero volveron a mirada dos organismos e gobernos cara a este problema, impulsando un desenvolvemento legislativo e fomentando medidas de prevención e atención ás vítimas. Sen embargo, ata agora a atención se centrará na muller vítima da violencia de xénero, considerando os seus fillos como obxectos de protección e non como titulares de dereitos. Entre 100 millones y 200 millones de niños y niñas están en estos momentos viviendo en situaciones de violencia. Estas cifras han impulsado el desarrollo legislativo, ¿no? Y la aparición de unas medidas encaminadas a mitigar y a poner, a reparar el impacto que esta violencia está ejerciendo, sobre todo en las mujeres, ¿no? Y más recientemente, yo creo que de 2 años para aquí, pues se ha empezado a poner un poco el acento en los niños y niñas como víctimas directas y no como objetos que van junto a sus madres y que de hecho se trataban de esta manera, o sea, los niños y las niñas eran tratadas como parte del problema de la madre, ¿no? Pero no como sujetos de derechos. Es muy importante entender que se estuvo hablando hasta hace muy poco de los niños como testigos de violencia en su casa, ¿no? Y esto parecía, el ser testigos era una categoría diferente a ser víctimas. Todo el impacto que se produce psicológico, fisiológico, en su capacidad de relacionarse con los demás, la inseguridad que se genera, etc., deja clarísimo que aunque no hayan sufrido de forma directa violencia física, que también suele ocurrir, el impacto que tiene lo que se decía ser testigo nos deja claro que ser víctima fundamental, porque además la sensibilidad y la vulnerabilidad de un niño de experimentar la violencia en su casa sobre su madre es fuertísimo. A dimensión e complexidade deste fenómeno e o seu impacto nos máis pequenos demanda solucións cooperadas e accións específicas. A este propósito, a Fundación Meniños, a Unidade de Investigación e Coidado Familiar da UDC e o Goberno das Azores aunaron os seus esforzos para presentar esta guía. Devido à preocupação do Governo dos Açores em relação à violência de género e ao impacto que esta tem nas crianças e jovens, foi lançado um novo desafio, que seria a elaboração de um guia que servisse de guia de fio de condutor aos técnicos que trabalham com esta área. Este guia já está a ser implementado nos Açores e tem a orientação do Centro de Terapia Familiar dos Açores. Durante 10 meses estuvimos trabajando conjuntamente en investigación y al mismo tiempo acción práctica, y se elaboró esta guía, que es una guía que nosotros decimos es un proyecto, una forma de actuar que damos como orientación, ¿no? Y que tiene como 2 partes fundamentales. Hay una parte más teórica, que es una parte que está dedicada a informar, a sensibilizar y también a concienciar a los profesionales, pero también al público en general.
Y por otro lado, otra sección, que es una sección que va dedicada más a los profesionales que trabajan en el ámbito de la violencia, y ofrecemos pues un modelo, una forma, una propuesta que permite que esta guía se pueda adaptar luego a distintos contextos e a distintas situaciones. O programa de intervención deseñado é unha proposta orientativa que guía os profesionais nas estrategias, técnicas e instrumentos que poden empregar, presentada de tal xeito que pode ser adaptada en función da situación, contexto e familia particular. La guía incluye múltiples áreas de intervención, como es la individual, la familiar y también la comunitaria, y también diferentes formatos de terapia, como es tanto las terapias individuales y familiares como las terapias de grupo. A violencia doméstica, que é a violencia contra as mulleres no fogar, é a manifestación máis frecuente da violencia de xénero. Os seus efectos son devastadores sobre todo o sistema familiar, non únicamente sobre a parella, senón tamén sobre os seus fillos. Neste senso, os nenos e nenas das familias nas que se dá a violencia doméstica son vítimas directas que deben ser tratadas como tal, proporcionándolles unha intervención axeitada ás súas necesidades. A vulnerabilidade dos nenos e nenas nesta situación é superior á de calquera persoa adulta, e por iso a guía de intervención que presenta Meniños pretende ser unha ferramenta útil para dar solución a este problema. 5 fotógrafos profesionais aceptaron o reto que lles propuxo Down Compostela, amosar a través das súas fotografías a súa particular forma de ver as persoas con síndrome de Down. Deste experimento saíu a exposición Miradas, unha mostra que pretende achegar á sociedade a realidade do día a día deste colectivo. Do 15 ao 23 de outubro, o Pazo de Fonseca acolleu a exposición de fotos do proxecto Miradas, unha iniciativa da Fundación Down Compostela que ten como obxectivo sensibilizar a sociedade e demostrar que entre as persoas con e sen síndrome de Down son moitas máis as semellanzas que as diferenzas. La idea de esta exposición surgió porque, como madre de una niña con síndrome de Down, me parece que a veces la sociedad no se da cuenta de que las similitudes entre las personas con síndrome de Down y las personas que no tienen síndrome de Down son mucho mayores de lo que nosotros pensamos. Entonces es un poco como para mostrarle a todo el mundo que no hay muchas diferencias, que en realidad es un ritmo diferente, pero que la vida es la misma. No proxecto Miradas participaron 5 fotógrafos profesionais que de forma altruísta aceptaron o reto de reflectir en fotografías a súa particular forma de ver as persoas con síndrome de Down. Para iso, cada un deles elixiu un ámbito da vida destas persoas, tratando así o seu gusto artístico, a súa autonomía, as actividades que realizan na asociación, a vida en parella e as súas afeccións. Yo lo que quería mostrar y me documenté un poco, mantuve unas reuniones con los padres, con gente de la asociación para enterarme realmente un poco, pues yo qué sé, las posibles diferencias o cómo vivían, digamos, las parejas que tenían síndrome de Down o cómo se configuraban, ¿no? Y cómo era esa realidad, ¿no? Collimos rapaces entre 5 e 18 anos, máis ou menos, entonces era un pouco de ver o proceso de educación que fan en todas as edades respecto á autonomía, de cando son pequenos a que aprendan a facerse o desayuno, as cousas rutinarias, cando van crecendo un pouco, pois outras rutinas máis complexas, como coller o autobús, despois un pouco ver o resultado final, como unha persoa que lle gusta ir de compras, vai pola súa conta. Con cada foto lo que intenté fue un poco presentar a la pareja, ¿no? Pero presentarla en una situación concreta y que además tuviera una cierta simbología, ¿no? Que quisiera decir algo más. Si veis la serie, pues bueno, hay algunas fotos que son, digamos, pues transmiten a lo mejor ternura o un poco de sensualidad, y hay otras que a lo mejor son un poco más tristonas, por decirlo así, que pueden transmitir un poco, pues bueno, esas pequeñas dificultades que a lo mejor radican más que nada pues en la dificultad a lo mejor para tener un movimiento pleno, o sea, por ejemplo, coger un coche y decir me planto en cualquier lado, ¿no? A
A exposición Miradas está formada por 27 fotografías que poñen en valor o esforzo das fundacións pertencentes ao movemento Down Galicia, educando a sociedade na integración e amosando unha realidade totalmente normalizada dentro deste colectivo. Yo creo que hay mucho desconocimiento y que seguimos, a pesar de que los tiempos han avanzado y que la educación temprana ha avanzado, la gente sigue teniendo la idea de personas con síndrome de Down que no son capaces de estudiar, que no son capaces de trabajar, que están en casa y son la compañía de los padres y nada más. Las mañanas me levanto temprano, de ser muy temprano, me he visto temprano y me voy para su oración temprano. En mi tiempo libre, pues en mi casa leer, escribir, trabajar, dibujar, pintar. En la oración me gusta escuchar música, me gusta pasear, me gusta ir en verano a la playa y me gusta mucho también jugar y me gusta comprar. O proxecto Miradas está englobado dentro dun programa máis amplo, a través do cal a Fundación Down Compostela pretende sensibilizar a cidadanía e dar a coñecer a realidade das persoas con síndrome de Down. Para iso, esta exposición percorrerá diversos concellos nos próximos meses, achegando á poboación o día a día deste colectivo. Esta exposición forma parte de unas acciones que nosotros llamamos de visibilidad, pues para mostrar a la gente que las cosas han cambiado mucho, que son más las capacidades que las discapacidades y a pesar de que hay cosas que les cuestan, que con trabajo y con apoyos son capaces de ser autónomos. Me pareció muy interesante porque, bueno, para empezar es un tema que es necesario que se visualice, ¿no? Que la gente pueda mirar un poco en la vida de personas que tienen ciertas dificultades y entender que esas dificultades a lo mejor son diferentes a como ellos lo habían entendido, ¿no? Rompe un poco los patrones o los prejuicios que podían tener la gente, ¿no? Es un poco como mostrar un poquito una realidad más cercana. Ademais da exposición fotográfica, esta iniciativa inclúe tamén a edición do calendario 2013 da asociación, que baixo o título Miradas conta con 12 das 27 fotografías que conforman esta mostra. Para min é importante ver como hoxe en día cada vez se traballa mellor o tema da autonomía con rapaces porque hasta non hai moitos anos, realmente hai pouco, as persoas que con síndrome de Down eu creo que se vían moi frenadas non só pola sociedade, sino moitas veces polas familias tamén, a que lles poñemos máis barreiras das que en realidad teñen. Entonces, isto, pues, vese que, evidentemente, traballando con eles, son capaces de chegar a límites moi altos. Yo hice las fotos, ¿no? Tuvimos las sesiones de fotos y cuando yo tuve las fotos en mi casa y me puse a editarlas para imprimirlas, mientras más las veía, menos consideraba, por supuesto, que esas personas tenían síndrome de Down. Pasó un momento, o sea, llegó un momento que pasó desapercibido totalmente, o sea, y eso me parece que al fin y al cabo era lo que cuando estuve con ellos quería transmitir un poquito y bueno, y a mí por lo menos digamos que me lo transmiten. A miña experiencia sobre todo, aparte do nivel fotográfico, pero o máis importante foi eso, comprobar que se están traballando moi ben e ver despois o mellor de todo foi a alegría dos rapaces cando se viron as fotos aquí na exposición. Despois de Santiago, esta exposición percorrerá distintos concellos da xeografía galega, así que se queres vela non lle perdas a pista. Pola nosa parte xa só nos queda recordarvos as múltiples vías de contacto que tendes para conectar connosco. Se queres facernos chegar algún comentario, inquedanza ou suxerencia sobre o programa, non dubides en escribirnos o noso email hoxeporti@populartvgalicia.net.
E se o que queres é recordar as reportaxes das semanas pasadas, búscanos na rede a través de Facebook ou visita a web da cadea que aparece en pantalla. A semana que ven faremos unha viaxe cara a India a través dos produtos do Mercadillo Solidario de Semilla para el Cambio. Se queres saber máis sobre este peculiar mercadillo ou coñecer outras iniciativas solidarias, agardámoste o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.